cousas. Máis temas de interese. Hoxe mércores, que bueno, para parte do equipo é un medio luns, porque fixemos aí un trasvase o luns preparando todo para esa gala do Fala que Fala, onte clausura na Cidade da Cultura. Hoxe xa retomamos o noso día a día. Para a xente que nos siga nas nosas redes sociais, imaxe en directo, día medio encapotado, día medio raro, tormentas, estábamos en alerta dende onte pola noite en varias provincias, entre elas a da Coruña. Bueno, pues eso, precaución, o tempo que nos ten elevadas temperaturas, con treboadas por momentos, en fin, día medio rarete en Santiago de Compostela. Non sei como, bueno, por lonxe deberíamos ter o mesmo tempo, climatolóxicamente falando. Pablo Lago, alcalde de Brión, como quedaba o día polo seu concello? Moi bo día. Bueno, pois agora quedaba nublado, pero así, medio raro, sí. Bueno, benvido a este estudio novamente, alcalde de Brión. E sempre que ven o alcalde de grupo de goberno, queremos ver en que anda traballando, neste caso, Pablo Lago e o seu equipo. Cun montón de obras que temos en funcionamento. Algúnas delas, titularidade propia, outras en convenios, ese traballo interadministrativo e demais. Que temos en marcha no Concello de Brión? A ver, en marcha ahora mesmo temos moitas obras, unhas de máis calao e outras de menos calao. Temos unha obra importante que prometín durante moito tempo, que é o pabellón, que por fin se veu esta semana xa as vigas alzadas e en breve estará ao teito e estará rematado pois para a nosa rapazada que tanto demanda, vale? Temos varios clubs que o están facendo moi ben, o Club de Patinaxe Torres de Altamira, sí, o CPA Brión, o de baloncesto, é dicir, están desarrollando pois un traballo moi importante, co cal a administración que está ao seu lado, o menos que pode facer é proporcionar pois esas infraestructuras para poder desarrollar esas actividades, vale. E eu creo que en breve vai estar. A máis, pois tamén nos permite... As obras xa comenzaron, non? As obras comenzaron. Sí. E, bueno, esta semana pois xa se viron as vigas alzadas, co cal se queda menos. É unha reforma importante do pabellón. De que se trata realmente? Pois trátase dunha ampliación do pabellón, donde a Diputación da Coruña puxo 350.000 euros e é unha nominativa da Diputación que levamos moito tempo esperando, que é de agradecer, sí. E o Concello pon 150.000 euros. E iso nos vai permitir pois aos clubs ter máis espacio para desarrollar as súas actividades e ao Concello pois tamén facer actividades culturais, actividades ao largo do ano que necesitamos desarrollar ali. Sí, porque é verdad que veo algún clube de aquí de Brión e sí que dixo que se quedaba limitado, que tiñan que ver moitas veces a Santiago, pero aí está esa adecuación, non? Para que poidan non sair do Concello. Evidentemente, bueno, eso é unha ampliación de 680 metros, vale, continúa outro pabellón que nos vai permitir, pois eso, temos a suerte de ter dous clubs de patinaxe na élite, temos a suerte de ter pois un club de baloncesto que cada día está crecendo e, bueno, pois está poñendo nombre por todos lados e a noso que nos interesa é pois que os rapaces poidan desarrollar esas actividades e... Ben, con que esta ampliación sería suficiente para paliar? Pode haber algún tipo de mellora incluso en medio longo tempo do que se refire ás infraestructuras deportivas, alcalde? Digo sempre, decir, nunca é o propio, sempre nos quedamos cortos, pero estamos poñendo ferramentas, se o dicen, intentaremos algunha das pistas que temos ao longo do Concello, pois intentar teitalas para permitir pois que se sigan desarrollando actividades deportivas, que é o que temos que fomentar desde as administracións, co cal creo que, bueno, non damos chegado todo rápido que deberamos, pero si estamos traballando, se temos o proxecto de algunha pista máis como a de Inxerido para poder cubrila, porque, bueno, ali hai un núcleo importante no que si pode permitir, pois non que sexa un pabellón con gradas, pero si entrenamentos ao largo do ano. Ben, por tanto, consciente o grupo de goberno dese déficit que se está intentando sacar adiante. Cales son esas outras melloras, alcalde, que está traballando? As outras melloras, bueno, pois a carretera esta, a cesión da Xunta, onde a Xunta fixo unha inversión de 650.000 euros e nos outro tanto, pois para renovar esa parte problemática que tiñamos na entrada do noso Concello, que era o alcantarillado deficiente con tubos de formigón, e estamos levando a cabo a obra de manter os servicios e generar os servicios novos, tanto de alcantarillado como de abastecemento de auga. Vai ser unha obra que bueno, é bastante problemática. Eu pido disculpas aquí aos veciños porque sempre que generamos unha obra... Toda obra ten as súas consecuencias, claro, pero bueno, hai que... Seramos pois un problema, pero para mellorar sempre hai que empeorar antes.
cando estea rematada vai permitir unha accesibilidade importante para transcorrer por ela, que é o que intentamos fomentar en todas as obras que levamos a Porque cabo. unha obra de acceso que vai ter os seus inconvintes, non? Bueno, é dicir, xa estamos realizando, seguramente non vamos todo rápido que deberíamos, pero é unha obra problemática, non é pintar a cara, facer unha senda e aglomerar, senón, bueno, pois ten unha obra de calado de baixo, que eu creo que é o máis importante. Unha vez rematada, pois isto vai permitir esa transición de peatóns que interactúan entre Ames e Brión ao mesmo tempo, pois xa fixemos esa senda no Cabo que acabamos de rematar agora tamén para darlle continuidade, posto que por ali pois transcurre moita xente e é unha zona moi agradable para pasear. Outro día que estivo por aquí falaba de ser un concello medioambientalmente responsable, de facer un cambio nas luminarias LED e demais. Como vai ese proxecto? Bueno, pois a verdade que hoxe preguntasme no día exacto e no día xusto. Sí, bueno, ese proxecto foi algo que prometín eu durante moito tempo, vale? E bueno, a administración pois sempre vai moito máis lenta do que deberíamos, pero agora sí que xa vai ser a realidade. Acábase de adxudicar a obra. Xa está adxudicada? Está a obra adxudicada, unha obra de 2.500.000 euros, donde se van cambiar 2.500 luminarias, tendidos, cuadros, e vai ter unha telexestión, co cal eso vai producir un aforro dun 65% e de 700 toneladas de CO2 a atmósfera que generamos, co cal, aparte de que quede bonito, que é o que menos me preocupa, que vamos ter pois, unhas luminarias bonitas, vamos a producir un aforro enerxético importante. E é algo que dicen e que era moi necesario pois adaptar todas as luminarias do Concello xuntas. É unha obra complexa porque un Concello... Vai ser todo. Todo o Concello? Todo o Concello. Todo o Concello cambiado a LED, cambiado os tendidos e cambiado os cuadros adaptados á nova normativa e vai ter unha telexestión que iso que vai permitir é que a tempo real poidamos saber se hai algunha luminaria estropeada, baixar a intensidade, subir a intensidade nas calles principais, iluminar máis os pasos de peatóns, co cal eu creo que é unha obra pois moi importante. Eu de verdad que loitei moito por ela, porque non é fácil traer esta financiación para un concello pequeno como o noso, pero, bueno, unha vez vista, ao largo do ano que ven vai estar rematada, creo que é moi importante para todos nós. 2,5 millóns, máis 650, máis preto de medio millón das obras do pabillón, estáse invertindo moito no Concello de Brión. Bueno, estamos invertindo todo aquilo que podemos. Moitas delas pois son financiadas, como ben dicen, a agradecer á Diputación e á Xunta pois as aportacións que están facendo no noso Concello, e outras moitas pois son financiadas a cargo do presuposto do Concello. Estamos traballando en chave e digo, decir, estamos facendo outra senda en chave porque é o camiño no que collemos, todas aquelas obras que facemos, pois entubar as conetas e facer unhas sendas transitables para que os peatóns poidan transcurrir pois cómodamente. Con seguridade tamén. Tamén o digo, decir, con humildade, non chegamos a todos os lados, non damos chegado a todos os lados xuntos, pero vamos dando pasiño a pasiño como as formigas, o quere decir que todas aquelas que vayamos facendo, pois a vista están quedando aí. E se me permites tamén, pido disculpas aquí públicamente porque se están molestando os veciños das urbanizacións. Digo aquí, eso foi unha obra que se fixo fai 2 anos e medio, unha obra bastante costosa, unha obra de 1,5 millón de euros ao largo de todo o Concello, vale? Eu detetei que había un problema no aglomerado, que ese aglomerado non cumplía o exixido no proxecto. Intentaron dende a empresa pois facer un proxecto para reparar e últimamente tuveron facendo parches que eu considerei que eso non podía ser así despois dos estudios feitos e da dirección do proxecto, e hoxe mesmo están fresando nas urbanizacións e van a asfaltar todas as urbanizacións todas de nova, e todas aquelas carreteras que se fixeron nese proxecto, vale, pido disculpas porque hai xente que as está vendo que se están facendo e di, por que volvedes a gastar os cartos outra vez aí? No. Foi algo que hai que correxir, un defecto de forma do proxecto en sí mesmo. É un defecto de forma, é algo que eu non levantei o pé, é algo que dicen desde o primeiro momento, fixeronse uns ensaios e estuvemos moi pendientes desa obra e que dicen a empresa que non iba a permitir gastar uns cartos públicos nalgo que quedou mal. E, bueno, a verdad, agradecer que agora están sendo responsables, estánse fresando as urbanizacións, vanse volver a aglomerar todas e a pintar e aquelas carreteras que teñen falta, sin coste ningún para o Concello, que é moi importante que o sepan que estamos traballando ali por esa problemática, vale? Bueno, pois
con esas disculpas por terceiros, pero que están entonando aquí en primeira persoa o propio rexidor. Tamén hai días, semanas, unhas conversacións coa Consellería, neste caso coa Consellería de Educación, tamén melloras nos centros educativos, 2 concretamente de Brión, vamos. Bueno, pois sí, é de agradecer, mantive unha reunión co Conselleiro de Ensino, na que, bueno, pois fun ben recibido, como sempre que petei as portas, pois casi sempre me atenderon ben. Neste caso, pois firmamos un protocolo dun convenio onde a Xunta vai facer un proxecto de mellora no IES, vale? E no CEIP, bueno, no IES o que vamos a facer, chegamos a un acordo para o pabellón que teñen no instituto fora da hora lectiva, cerrarlle os laterais pois para permitir eso que dicen, generar infraestructuras para o deporte. E no CEIP pois están redactando un proxecto de mellora de moitas das cousas, pero unha das cousas importantes que pedían dentro do centro era aumentar ese patio cuberto. E ao mesmo tempo, pois nese convenio vai a cesión do terreno para facer unha dársena para que os autobuses poiden aparcar en un sitio seguro e o cuberto para que os nenos poidan entrar para o IES e para o CEIP e para os pabellóns. Dentro dunha mesma dársena? Dentro dunha mesma dársena. É unha obra moi costosa, vale, firmouse o convenio, o proxecto só teño, se presentei o proxecto e agora hai a parte importante, petar nas portas para buscar a financiación. Pero coido que ao largo destes 2 anos a vamos a ver realizada. De que estamos falando? De canto... Estamos falando dun importe de cerca de 1 millón de euros. 1 millón de euros. Sí, é facer unha entrada aos centros pois segura, onde os autobuses entren nunha dársena e os nenos non anden transcorrindo por medio dos coches, que permita entrar ao cuberto, e iso tamén nos permite pois habilitar a zona máis grande para ese novo pabellón e para o pabellón que xa temos ali e a piscina. Bueno, pois máis, penso que vimos esgotar o tempo falando de obras, alcalde. Eu quería tocar outro tema, porque son moitas as que están xa iniciadas e outras iniciándose. Sí, hai máis empresas, é dicir, non todo é obra, pero hai máis empresas ao largo do Concello e tamén os traballadores municipais, ahora mesmo que a limpeza de cunetas tan ansiada e o bacheo de pois naquelas zonas onde teña falta, acabamos de contratar o personal do PEL e se verá en breve pois esa limpeza interior de todas as aldeas que é moi necesaria. E tamén temos os 2 tratores rozando as beiras, que, bueno, pois é importante, chegado a este tempo a erva crece e é moi importante esas labores de mantemento. Temos outras empresas traballando, pois xa han asfaltado de núcleos que estaban xa en proxectos metidos e, como dicen antes, como a formiguiña, pois aí vamos. Ben. Outro proxecto, Altamira Brilla, que é conxunto a mes con Brión, ¿no? Que se vai celebrar agora xa estes días. Sí, o Altamira Brilla pois é un proxecto en colaboración ca Diputación, Concello de Ames, Concello de Brión, que se celebra este viernes, este sábado. Vale. Esperemos que, bueno, como dixeches antes, o tempo non está moi apetizoso. Xa algún ano, cando celebramos, tuvemos pois tormentas, e este ano pois van a actuar as pandereteiras de Brión, as pandereteiras de Ames, a actuación de Carmela e, como non, pois tamén os quinquilláns actuarán ali. Esperemos que o tempo o permita. Hai unha ruta teatralizada e que todos disfruten daquele entorno que é moi bonito. E falando de obras, como xa che dicen, ali tamén hai unha obra acabada de realizar onde se entubou a todo o marxen da cuneta para permitir que os coches poidan aparcar e que aquelo este máis amplo. Isto é un entorno maravilloso. Aparte rememora algo histórico, a Rota de Altamira, é un acto cultural histórico bastante interesante. 13, venres 13 e o sábado 14 que tamén vai haber aquí. E o sábado 14. Eso mesmo. E tamén outro dos asuntos, xa para ir rematando esta conversa con Pablo Lago, que o rexidor, o alcalde do Concello de Brión, sempre vostede aposta di que podese vivir moi ben, moi tranquilo, con todos os servizos, e tamén pois esas políticas de vivenda, de intentar que a xente elixa Brión para vivir, e aqueles que xa residan, pois que teñan todo para non mudarse a outro lugar. Tamén importante esa batalla, non, da vivenda. Sí, e non perder poboación tamén. Só dicen aquí a outra vez que estiven, estamos en proceso de sacar a licitación eses terreos para facerse esa vivenda protexida, 50% protexida, 50% libre,
En breve o quitaremos, hoxe antes de acudir aquí, pois estuven revisando co abogado urbanista pois ese proxecto para sacar a licitación. Ao mesmo tempo, pois tamén temos peticións de varias empresas que estuveron por o Concello interesados en comprar fincas para desarrollar vivenda e é moi necesario. Vivenda privada. Vivenda privada. Si, hai interese, entonces. E claro, é moi necesario pois generar vivenda, posto que agora mesmo non temos nada. Estamos ao lado de todo e é obligación nosa pois que a xuventude poida quedar arraigada no noso concello e que non teña que ir comprar aos concellos limítrofes. E tamén anunciou aquí, que foi unha das primicias que nos soltou, fomos con un titular moi optimista, anunciou a creación dun auditorio en Brión, que realmente é así, pero ten os seus tempos. Avanzouse máis neste proxecto, neste cometido? Pois sí, avanzouse máis. Temos unha parcela que xa dicen que o 90% era municipal e hai un restante que non era. Temos para firmar xa en notaría a adquisición desa parcela e, como dicen antes... Vais a adquirir, non? Vais a adquirir parcela dotacional para facer un auditorio nunha parte importante de Brión, donde haxa un aparcadero, pero non é só un auditorio, só dicen un edificio multifuncional donde vai ser máis que un auditorio. Claro, evidentemente, hai que tirar máis alá. Edificio multifuncional, biblioteca intelixente, cultura integrada dentro dese edificio, e eu creo que é unha necesidade que temos moi grande, pero como dicen antes, os cartos non chegan a todo. É un proxecto moi ambicioso, por algo se empeza, estamos co borrador do proxecto, vamos a adquirir a finca e pasiño a pasiño, pois a ver si o damos visto canto antes. O final desta legislatura gustaría ter xa moito avanzado, incluso iniciado, estaremos aí en tempo? Eu creo que se todo vai ben e seguimos como estamos traballando, deberíamos ter o proxecto pois san man para iniciar. Bueno, pois son moitos os asuntos que estamos coñecendo, agradecendo, como sempre, o alcalde de Brión que busque un moco para chegarse aos nosos estudios. Un concello de Brión que ten un orzamento, alcalde? Con que cartos nos movemos para traballar? A ver, o orzamento do concello é o que digo sempre, moi pequeno, o orzamento básase nos impostos dos veciños. Non queremos subir impostos, o dixen outra vez, pero sí que vai que tocar unha revisión de impostos. Temos un presupuesto de 7 millóns de euros, que é moi pequeno para un concello de 8.000... Sumando todo o que estamos a falar aquí, xa supera con creces, de aí a colaboración interadministrativa e petar moitas portas para poder facer proxectos desta envergadura que está a falar, non? Claro, isto é así. Cando falamos do auditorio, falamos de se non hai un convenio a 3 ou buscar a financiación, é imposible. É imposible realizar estas obras se non é con financiación. De cara a finalizar este curso, haberá unha revisión dos impostos. Estamos dando unha volta, xa dicen da outra vez, temos unha problemática co tema da recollida do lixo, donde eu son o presidente da mancomunidade, temos que facer unha ordenanza que a normativa o exixe para as cuotas dos veciños sexen a realidade do que hai que cobrarlle. Estamos traballando en que sexan o menos posibles para que a veciñanza pois non se vexa agraviada, pero en breve pois vamos ter que subir as cuotas. Bueno, isto ás veces é inevitable. Se queremos ter unha calidade, se queremos vivir nun concello pois con todas as garantías, non? Xa para rematar, quedounos algo no tinteiro ou deixamos que marche para que siga traballando? Bueno, sempre quedan moitas cousas, pero bueno, o que digo sempre, vale? Dende a humildade, estamos a traballar como as formiguiñas, todas aquelas necesidades que teñan os veciños, pois seguramente non son atendidas tan rápido como eles desexan, pero estamos aí ao pé do cañón e seguimos traballando para que Brión siga sendo o que é. Atende no despacho con cita previa ou calquera veciño que se achegue? Generalmente se vayan con cita pois é mellor, pero se non atendo a todo o mundo, se estou ali, atendo a todo o mundo cando chega, pois o máis áxil posible. Pois Pablo Lago, alcalde de Brión, graciñas por vir a recordar e lembrar aos nosos ointes, especialmente aos veciños e veciñas de Brión, que hai un equipo traballando e velando. Centrámonos no capítulo máis de obras e demais, pero hai outras moitísimas áreas nos que tamén se está levando a cabo pois un traballo. Será noutra ocasión, cando falemos de outros temas. Sin problema. Sabedes que moitas gracias por invitarme, que sempre que me invitades aquí estou, é un placer para min compartir con vos estes minutos e agradecer á veciñanza de Brión que teña paciencia, que estamos traballando por eles. Graciñas, pois con Pablo Lago, alcalde de Brión. Chegamos ás 12 menos 25 desta mañá de mércoles. ¿Quieres estar al día? ¿Quieres estar al día? ¿Quieres estar al día de lo que pasa cerca de ti?